Tralo intento fallido de 1936, truncado pola Guerra Civil, Galicia puido acceder á autonomía unha vez aprobada a Constitución Española do 78. Unha comisión de 16 persoas de ideoloxía dispar foi a encargada de empezar a traballar no proxecto. Había representantes da UCD, de Alianza Popular e do PSOE, e tamén forzas extraparlamentarias como o Partido Comunista, o Partido Obreiro Galego ou o Partido Galeguista. Foi o xerme do que se coñece como o Estatuto dos 16. Foi a decisión do entonces presidente Rosón da Autonomía que quixo buscar un punto de encontro de todas as forzas políticas tuveran ou non representación parlamentaria. As diferencias ideológicas marcaban tamén posicións políticas, como é normal, pero tamén había un espírito importante de buscar o acordo e de buscar esa unidade que Galicia necesitaba para resurdir como o que era unha autonomía histórica. A Asamblea de Parlamentarios de Galicia aprobou o texto definitivo por unanimidade en 1979. O anteproxecto enviouse a Madrid, pero fracasou nas Cortes Xerais por unha emenda incorporada pola UCD que recortaba as competencias da autonomía e que o resto de partidos non aceptaron. O que pasou á historia como o Estatuto da Aldraxe provocou unha masiva reacción popular e unha tormenta política que paralizou a tramitación do Estatuto durante 9 meses. O Estatuto enviado por Galicia, que tiña como valor para min supremo o criterio de unanimidade e consenso, pois ali deronlle a revirivolta e orixinaronse os conflitos que logo despois, cos pactos do Hostal, terminaría por arreglarse. Introduceuse aí unha transitoria, que era a famosa transitoria terceira, que rompeu, con moita razón, o consenso das restantes filas. Non só rompeu o consenso das filas significativas, que eran o PSOE e a UCD, senón que introduceu a AP na contraria ao Estatuto e na partidaria da reforma que se despois traballou no Hostal. Eu empecé aí. Agora o punto máis importante. Aquilo que pode convencer máis realmente... Dos pactos do Hostal saiu a redacción definitiva do Estatuto de Autonomía de Galicia, un estatuto de primeira equiparado aos de Cataluña e País Vasco. Coa firma destes acordos conseguiuse desbloquear o proceso autonómico, logramos modificar o Estatuto do UCD no sentido que o 4 de Nadal expresou o pobo galego. Nosotros no queríamos votar que no, convencidos de que se encontraría un arreglo. O Estatuto ratificouse en referendo o 21 de decembro de 1980 e promulgouse o 6 de abril do 81. Galicia constituíuse en comunidade autónoma, con institucións, símbolos e competencias propias, e cunha lingua, o galego, cooficial, ao mesmo nivel que o castelán. A lingua deulle un papel moi importante na legitimación da autonomía, deulle un papel simbólico moi grande, inda que logo eso non se plasmou nunhas políticas lingüísticas máis decididas e máis efectivas, tal vez en parte porque había esa confianza en que, en fin, o galego era falado pola maioría da poboación, tampouco había que facer demasiados esforzos fora do que era, do que foi, de feito, a promoción cultural do idioma, pois abrir a Radio e Televisión de Galicia, meter o galego no sistema educativo. 45 anos despois de aprobarse o Estatuto, o traspaso das competencias a Galicia segue sen completarse e fracasou por falta de consenso o único intento de reformar o texto. Pero ninguén discute que a autonomía permitiulle a Galicia compensar déficits históricos e abrir o período de modernización máis importante da historia da comunidade.